Estamos aquí no municipio de Pino, no Pedrouzo, a última parada do Camiño de Santiago para denunciar os vertidos que se fan controladamente, aínda que detrás miña temos unha estación de tratamento de augas, pero se están facendo vertidos ao río diariamente de augas sin tratar. Temos moita falta dunha depuradora, aínda que nos prometen, aínda que hemos feito denuncias de vertidos incontrolados que contaminan nosos ríos, que chegan pois á ría e que chegan ao mar, regan os nosos prados e as nosas fincas, pero ninguén, nin a Xunta, nin o Concello fan nada por arranxar esta desfeita. Esta auga non está tratada e vértese directamente ao río sin máis. Si, fixemos denuncias tanto ao Seprona como á Policía Autonómica e no Concello, pero desde fai anos, pero non hai ningún arranxo ni ningunha millora que huberamos visto desde aquela.